Todo mal. Oxe, en todo mal. Especial Halloween. Halloween? O Samaín, digo eu. Sabes que miña nai, e isto non é broma, di Halloween. E no traballo empezan a vir cousas e di, xa viñeron as cousas de Halloween. É un pouco mexicana a túa nai, non? Sí, Halloween. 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 Vamos a comer unos fajitos, güey. É moi gracioso. Pois sí, este é o especial de Halloween, pero moi moi, moi de aquí, Vai de non? aquí, como todo de aquí. Moi de aquí, non vou opinar eu do que se fai en Nova Jersey, por exemplo. Claro. Ou en Malasaña. Non temos puta idea. Tampouco, non. Vamos a falar do Halloween en Coristanco. O noso. De Ponferrada para baixo non sabemos nada. Vale, pero antes de nada vouche enseñar unha cousa. Vouche enseñar unha cousa que me saiu esta mañá en internet. Vale, Vale. un anuncio. Un anuncio. Sabes que os anuncios van relacionados con que internet é super inteligente, entón mira che a edad, os gustos, as aficións, todo eso, non? Eso sabemos. Entón, Sabemos. de que me pode seguir un anuncio a min? Ademais do Clear Blue, de Tampax, que son os anuncios que salen sempre, de que me poden seguir? Cachondos atractivos en tu zona? Ojalá. Isto é o que me saleu. Acércate a Dios. A ver, dígoche unha cousa. É bastante inteligente porque sí que che fai falta acercarte a Dios. Claro. Ahora, É que- si Dios é omnipotente, falle falta andar poñendo anuncios. Quero decir, dimo, tío, podes falar comigo cando queiras para que me pase un anuncio en YouTube. Ademais que non só me apareceu aí, sino que antes de ver o vídeo me saleu o seu anuncillo de 15 segundos, sabes? Igual que o Fairy, o mismo. O sea, o Fairy anuncia así con mesmo presupuesto que Dios. Con doble anuncio, vídeo e máis banner publicitario. Dios non lle chora as cartas. Pero pareceume, oye, unha nota bonita para empezar Para o día empezar, da sí. semana. E a miña pregunta é, acercaches a Dios? Moi fuerte. O sea, conocéndote un pouco, eu con que non te cagaras en Dios hoxe en todo o día, xa me parece que o anuncio surteu efecto. Ademais que era como para irme de misionero. Sabes? O anuncio era, vente de misionero, e salía xente así moi ben vestidiña, con as súas saias largas. Sabes? Camisiña abotonada hasta aquí, hasta o último pescozo. Hasta o último pescozo, non, hasta o cuello. E digo, eu por que quererei ir de misionera a Santa Comba? Porque é a única misión que podo facer. Eu teño ido de misionero a Santa Comba os sábados á noite e eu acercaba a Dios bastante. Bueno, deixemos as blasfemias e... Ahora, Sí. tamén era acércate a Dios para ser misionero. O sea, para traballar. Claro, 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 Así para traballar mal. gratis. Claro. O sea, é como unha beca feuga, pero lonxe. Pois agora sí, empezamos co especial Halloween. Podémoslo dicir ben xa. Sí. Ou seguimos con bromas do final. No. Dale. Intenta decir ben, veña, que te quero ver. Porque eso mola moito meterse cas nais e tal, en plan decídelo mal, vale, tío, ti ben. Pois nada, non hai problema, vou dicir en perfecto inglés. Empezamos o especial Samaín. E non te pillas os dedos. Vale, con Halloween. Veña, o que imos facer é ver as listas que propoñen os americanos para facer en época de Halloween. Estas típicas listas de... bueno, que ibas poñendo un check. Check. Os americanos son persoas de Estados Unidos. En principio... Non o meu veciño que veu de Cuba e agora chaman yo americano. Pois vamos coller esas listas e vamos a trasladar a como serían esos costumes en Galicia. Bien. Está perfectamente explicado, non? Perfectamente explicado. Hasta onde entendido. Ora, entendido, está perfectamente entendido. Pero creo que sí. Se entendeu un licenciado en Historia, creo que podes entender calquera. Onde está ese libro? Esta é a lista que collín de ideas para Halloween, vale? Pero aquí o traductor a mão, non por nada, non porque non sepa moitísimo inglés. Eu sei máis ou menos o mismo en inglés que Kiko Rivera cando bebe cacique cola. Máis ou menos.
Mola que con Rivera cando bebe alcohol fala en inglés, Carla cando bebe alcohol fala castellano. Pero eu falo, non falo castellano. Falo galego en perfecto castellano como os de Padrón. Gusta moito que vai dividindo a lista en plan, plans únicos, plans divertidos, plans para parexas. En plan, se queres pasarlo ben, por un lado, se queres facelo con parexa, por outro. Oye, mis dieces, En principio, lista, bien. Funciona. Non está mal. Despois, para amigos, para... Vale, perfecto. Para familias con nenos, efectivamente, as familias con nenos non están na mesma lista que pasalo ben. Pues bueno. Bien. A mí fai moito... Isto en principio sería unha lista de ideas para Halloween ou para calquera evento. Fai moita gracia dúas cousas. Unha que se chama bucket list, en plan, caldeiro de ideas, algo moi gallejo, un caldeiro de ideas, e que hai unha opción que é solo. E que vai ser, claro. Que sendo caldeiro e solo vai ser un caldeiro de pallas. Eso se ve desde Cuenca. Vale, pois o primeiro plan é, así en plan espectacular, único. Planea unha viaxe a unha cidade fantasma. Ávila. Por exemplo. Claro, para un galego e unha cidade fantasma máis ben sería ir á Fortaleza. Non se é día festivo, que se é día festivo está ali todo Galicia. Estamos fantasmas todos. O como se pon, planea un viaxe a unha cidade fantasma. Non di que fagas. Que pásalo ben planeando, sabes, en plan, planea o viaxe. Pero imos logo, que ir a un montón de traballo. Non planeamos. Que non hai nadie. Esta idea tamén a tú, Ferrero Rocher, para facer as campanadas de Navidad, e son, efectivamente, a idea é unha puta mierda. Porque un gallego nunca iría a unha cidade fantasma. Porque na cidade fantasma, en principio, non hai nada. Non. Sí. O sea, é ir a ver ruínas. Que é como ir a unha casa rural en Ourense. Casa de ruínas, non máis. Vamos ir ás chulas, non máis, ás cousas chulas, vale. O 5. Viste un traxe de esqueleto con brilli-brilli. Que brille na oscuridade, algo así, non? O sea que o planazo para pasalo ben en Halloween é vestirse de atilano. Ese é o planazo. Pero con brilli-brilli, sería o atilano de RuPaul. O atilano drag. Pues ya me está empezando a gustar a mí os amaíños. Sí, porque claro, un esqueleto, como sabes que era drag? Porque leva brilli-brilli, leva así. Claro, porque senón non saberías. Non é imposible. Ademais, o brilli-brilli o que ten, moi en contra do que opina Greenpeace, é que non se desfai. Entón poden enterrar con ele sobre toda a eternidade. Claro, é o modo brilli-brilli que contamina pouco. Porque levamos usando o mismo brilli-brilli os últimos 30 anos. Fixos un pouco e agora reutilizámoslo seguido. Ti bárrelo e hai unha empresa que volve a meter en bolsas e volveche, porque senón non se desfai jamás. Vale, vamos co seguinte. Vamos co seguinte. Seguinte plan moi divertido para Halloween. Host a potting en Corte Ceremony. Mal. Está fatal. Conto e xa che vou explicar por qué. Aí dixe que tens que chamar os coleguillas e aí a tardiña ou a noite invitalos a uns cócteles. Sí, o sea, o que é beber. Beber. Un botellón. Por que está mal? Porque empeza, e isto é un consello para toda a juventud, empeza por host. No, nunca host nada. Ti vai a casa dos outros. Host é que veñen eles a tua casa. Eso nunca jamás. Que despois hai que comprar todo, hai que pasar o traballo, e despois hai que botalos. Que ti estás deseando mandarlos ir facer o que chara dos huevos e estás esperando a que marchen. Vería que marchar, non? Estamos tan ben aquí. Estamos ben porque a miña casa é a teño espectacular. Vaite pa túa, mamón. Isto, pero como plan está ben, porque é un botellón de toda a vida. O que aquí se fai... Non. Que che chamanlle a Hosa Potions en cócteles, o que ti queiras. Sí. O sea, a un licor café. Ao final... Tomaba un licor café á noite, non? Antes de ir para Chantecler. Básicamente. Eso. Podíase resumir isto en quedamos a beber na casa. E tan panchos. Gostei moito de chamarlle cócteles. Sí, verdad? A un Johnny Walker, sabes? Non, sabes isto o que pasa? Que poñen potions and cocktails.
Por qué? Porque ti fas un cóctel con granadina que parece sangre, sabes? Ou fas un Sí. tal, entonces como que... Bien. Eso dura o primeiro. Despois, vale, pero pomo un ron cola. Que eu quero, o que tomei toda a vida, sabes? En plan, o cóctel está moi ben, está moi rico. Pero estaba bo? Sí, estaba moi bo. Agora podo tomar o que o meu Eso cubata de pasa moito cerveza. a xente que vai ao mon e pide unha caipiriña. Que viste? Ao primeiro pide unha caipiriña ai, que rico, tal, non sei que. Bueno, e agora que queres? Ahora pomo unha cerveza. Normal, pero non Tú, vai estar a noite a caipiriñas que eso, mucho azúcar que o que che dá é diabetes. O día seguinte me de resaca tes diabetes. Eso é unha locura, home. pegas os labios. Antes me tiras a boca. Pero mola Vale, moito a actitude. Vale, xa tomamos a caipiriña, xa fixemos a broma, agora vamos tomar unha cerveza. ahora vamos a beber. Ahora vamos a beber, efectivamente. Vale, de momento, o que levamos ahora mismo é que estás no medio dunha casa rural en Ourense, vestido de esqueleto con brilli bebendo cócteles de caipiriña. Ese é o Halloween que propón esta xente. Eu en vez de esqueleto con brilli chamaríalle o Atilano Drag. Perfecto, veña, siguiente. The T7 play tag with brooms between legs. Vale, non entendo. Play tags. Non sei, pero é stick e palo e between legs entre as pernas. Me gusta el 7. Non sei o que pon, pero a unha persona que ten o B1 le apetece. Non unha frase. Hai o que che recomenda, así, a grandes rasgos, lendo así, sin mirar no traductor. Mais ou menos o que che pon é que xogues a meter un pau de escoba entre as pernas. A mí me gusta. Bueno, era o que nos faltaba. Hasta ahora tiñamos ir a unha casa rural vestido de A Atilano. emborracharte, disfrazado de... Faltaba o pau, faltaba o pau. Vale, Fancy Dress Escape Room. Sabes que é un escape room? Un escape room sí que é meterte en Pontevedra e por non saber salir. Eso sí que é un escape room. Se un escape room. Que entres pola autopista e o que falta, en vez de poñer o cartel de Pontevedra, tiñen que poñer a ver se tienes cojones de salir. De feito, sabes que o cartel de salida de Pontevedra, en vez de poñer Pontevedra, é unha franja en rojo, pon por fin. Bien, me gusta. Este plan, me gusta. Escape room a Pontevedra. Pero faime gracia de escape room porque si fas host a escape room vas a ter ti mismo, pero de querer botar aos outros. Non vas poder marchar da túa propia casa, que é o que realmente queres. Eso sí que é un escape room jodido. Moitas veces aí hai actores que che meten sustos, sabes? Que dan miedito, que están disfrazados de... No meu caso, na miña casa sería miña nai. E ben, que? Xa vas sendo horas, non? Esta xente non dá en casa. Pois a min, se vou dicir unha cousa, tes toda a razón, pero a min non me asusta cando ven a botalos. A min asusta moi cando me ven e van, que tal tades? Queredes algo? Porque aí é que van buscando conversación. A mí o que me gusta, o que me asusta é o previo. Porque é como limpia todos os baños, pois non sei que en plan, pero esta xente onde pensa que ven? Da Zarzuela. Por favor, sabes, que estamos limpiando a casa esta xente para que veña a vomitar a baña. Siguiente. Become Ghostbusters, que te transformes nos... que te transformes nos... Carla Núñez en Londres. E como o nivel de inglés é altísimo. Tes un nivel de inglés tan alto que non o colle nadie. Seguro. Convírtete nun cazafantasmas é a outra recomendación. En plan, deixa todo, deixa a tua vida, deixa a muller, deixa o traballo e dedícate a buscar fantasmas. Sabes onde te convirtes nun cazafantasmas moi facilmente? No Blaster. Aí cazas todos os fantasmas que queres. Poste na barra, esperas algo sumo 10 minutos e xa che vayan todos. Eres a trampa dos cazafantasmas. Claro. Absorbios aí. Unha forma de convertirse tamén en cazafantasmas é facerse agente de futbolistas. Que podemos decir que os cazafantasmas levan funda e o seu traballo é con unha pistola que bota así cousas de colores. Os cazafantasmas son pintores, ao mellor. Vale, é o último plan único. Único. É
facer un picnic nun sitio abandonado. Unha vez máis, se estás na casa rural de Ourense, xa estaría un sitio abandonado, un sitio, o sea, vas para Manzaneda e xa estaría. Ou para Tribes, vas para Tribes. En principio non é a mellor idea ir a comer a un sitio abandonado. Nos sitios abandonados hai polvo, hai ratas, hai arañas. Igual non é un sitio para comer, sabes? Non sei, sería como comer no Santiso. Serían os plans únicos. Vale. Vamos cos plans divertidos. Ir a un festival de disfraces. Eso é o que di o punto número 11. Atendo a costume costume. A un concurso, non? A un concurso, que dixe? Festival. Bueno, Estás con Íñigo Nieva na cabeza e todo che vai a festival. sabes que pasa? Que como Link Contest recordou a Eurovisión. Claro, Contest é festival. Eurovisión de toda a vida. O sea, ir disfrazado a Eurovisión. Bueno, Vale, van todos. efectivamente- A Eurovisión van todos disfrazados, non? Entón, en Galicia, se queres ir a un concurso de disfraces, onde podes ir? Eu, por exemplo, anotaríame ao casting de Luar. Ou podes anotarte ao casting de cantante do Combo Dominicano. Ti sabes onde irías a un concurso de disfraces? A donde? A cena de fin de temporada do Recesende. Fútbol club. Como exxogador do Recesende, me niego a facer ningún chiste sobre esa gran institución. Arriba de Recesende. Enseñaría a foto. Arriba, pero disfraces hai. Espera. Recesende é lo mejor que hai. Hostia, pero tens a mesma camiseta que os do Dodro, que o do Atlético de Madrid. Que pasa? No fútbol non hai combinación de colores ou que Os máis co- rojo e blanco. Os colores son finitos, miña reina. Vai me dicir ti que despois vas salir de festa e ides todas de negro. A ver, estamos aquí a ver si. Entón, non che pode gustar o fútbol e ver xogar no Recesende, que estás loco. Vamos ca seguinte idea. Fai un maratón de películas de medo, de susto, de wow. O sea, nunha lista do mellor que podes facer para pasalo ben en Halloween, a segunda cousa divertida é ver a tele. Sí. Ese é o resumen, non? Quédate na casa vendo Netflix. ¡Wow! ¡Super fan! Si fora en Galicia, cal sería esta propuesta? Como sería? Ver películas de medo. Cal sería a maratón de ver películas de medo en Galicia? Con puñera galleja. Ahora, para ver películas de medo. Si te queres rir, no. Quero dicir, porque podes ter a mala suerte que che cadre con malo será. No, é broma. A galega hai muitísimo contido de comedia, Sí. Sí. Involuntaria, pero... No, hai un programa que me flipa de comedia que é buenísimo. Sí? Larpeiros. Xa non hai. Seguinte. Xoga a un bingo de medo. A ver, todos os bingos dan medo. Se fuste alguna vez ao bingo, eso dá medo, Se vas ao bingo de Santiago, flipas. Flipas, É verdade, sí que dá medo. Eso sí que dá medo. Chegas ali e está con de roa cos cartóns. Como? Eu vou a ver polas risas. Nunha cena, sí, como vai Moi ben. E os señores miraban fatal se cantabas o bingo. No, Que como, señor, esta suerte, non é cousa miña, sabes? Pero xa non é... cando cantas bingo notas que te miran mal. Pero Sí. mírante mal sempre, como en plan, por que estades aquí? Vos non Miren vides... mal, porque o estás pasando ben. Eso para empezar. Non estamos nun rei personal. Sí, porque, dice, claro. Estamos traballando. Claro, porque ao bingo non se vai a pasar ben. Vai a funcionar, a ganar cartos. A estar ali, a tachar números e a ganar unha doble pensión. Non sei para a chavalada, que sempre eu dou consellos aos chavales. Chavales, no bingo bebes moi barato. Entonces, Sí. vas, compras un cartón, está ali tirado e bebes barato. Así que ide ao bingo. E aparte, a mellor ligaste unha madurita. E se lle tocou o bingo, mira, que é eso que te llevas. Onde pendas que conoceu Marta Álamo aquí con Matamoros? Mira, para casar. No bingo. Vais a casar aquí con Vale. Matamoros? Sí, vais a casar aquí con Matamoros. Bueno, está comprometido. Tamén estaba comprometido Tamara Falcó e mira.
Non significa nada. Kiko Matamoros que se vai a casar. Que a piel que lle sobrou da operación. Kiko Matamoros, Eso sí que dá medo. Eso sí que é de Halloween. Claro, en principio, o de disfrazarse de calavera, ir a un bingo, pues en principio é o que fai que como a tomar todo ano, Todo non? ano. Kiko Matamoros disfrazouse en Halloween e dixo: oye, como mola, ponmo pa siempre. Ponme isto pa todos os días. Curioso que Kiko Matamoros fíxolle peor o cirujano que as drogas. Para que digan, as drogas son malas, non. No, que son malas. Malo é Diego León, un rollo ese que teñen a operar en Madrid. Que os opera a todos, mira como están, os de las tentaciones, Matamoros, todos estes. Non se chama así, Diego León, pero que xa contar. E agora vai me chegar un anuncio de se me quero operar con él, e vou dicir con moita dignidade, sí. Sí. No, vai dicir, si é gratis, sí. Claro. Home, pero eso por supuesto. Veña, vamos con a seguinte recomendación. Si, vamos quitarnos aquí con Matamoros de enriba, que é o que di a súa moza todas as noites.